Estiven en Gondomar participando en unha actividade de espazo e lectura. O meu nome é Antía Yáñez, estiven coa miña novela Senlleiras. Todo o que podo dicir desa experiencia é bo. Tratáronme xenial e, ademais, co que me quedei foi que as lectoras e os lectores me preguntaron cousas que nin eu mesmo escribir a novela me formulara. Co cal, iso só me fixo entender que a escrita e tamén a lectura son dúas caras dunha mesma moeda. Quedei encantadísima co Club de Lectura Sete Vidas e de vivir preto, xa sería un membro máis da familia, sen dubidalo. Por iso, quero reivindicar que as bibliotecas son moito máis que un mero almacén de libros. E para iso, digo, por unha biblioteca digna.